A ese de Chantada acadou unha importante vitoria en Bóveda pasada fin de semana. Venceron por 1-2 o que serviu para rachar unha quenda de saída sen atopar a vitoria fora. Creo que foi un resultado xusto, empezamos mellor que eles, con un par de ocasións claras que non conseguimos marcar, eles se o fixaron na primeira chegada nun moi bo gol de Iago. Despois foron os minutos nos que máis cómodos estiveron eles e non nós, pero bueno, non se traduciron en ocasións nin en goles. E demos un novo arreón no tramo final do primeiro tempo, con 3 ocasións claras que non conseguimos marcar, hasta que Brais por fin, pois, preto do descanso, fixo empate a 1, que foi importante. Na segunda metade creo que o partido foi completamente noso, tuvemos un sinfín de ocasións que non conseguimos marcar, entre falta de acerto noso e acerto do porteiro rival, ata 7, 8, 9 chegadas moi claras e moi perigosas, pero bueno, o tempo pasaba, non conseguíamos o gol, e por sorte de tanto insistir, pois Cadete sí que conseguiu 1-2, faltando 3 minutos. Despois dese gol incluso tivemos opción para sentenciar, non o fixemos, e tamén hai que recoñecer que no tempo engadido eles tiveron nun córner unha ocasión moi boa, que na que Ferreiro fixo un paradón e permitiu-nos salvar 3 puntos que para a xente que estivo vendo o partido creo que se resultaría paradóxico que non viñeramos con eles. Os números melloraron nas últimas xornadas no que se refire aos puntos e trátase de traballar semanalmente na mesma liña para reflectir no campo o esforzo e a análise dos adestramentos. Foces a Riana siguen intratables, co cal pois aí seguimos a unha distancia bastante ampla e cada vez con menos xornadas, non? Certo que, bueno, como falamos, nos vamos seguir competindo e intentando ata o final, a cousa está complicada. Este domingo recibimos o Foz, que para que a xente se faga unha idea, o último equipo en ganarlle fomos nós na primeira volta, dende aquelas cedeu un empate e ganou o resto de partidos, co cal os números que están facendo son descomunais e sabemos que, bueno, se nos queda algunha opción, esa bala pasa por ganar na casa este domingo, ás 5:15, contra o Foz. E, bueno, animo un pouco os aficionados a que se achen ao Sangoñedo, porque esperemos que podan ver un bo partido e que permita, polo menos, darlle un poquinho de emoción a este treito final da campaña.